As obras do futuro polígono industrial de Ribeira poderían estar licitadas a finais de ano. Así o informou a conselleira de Industria no acto de sinatura do protocolo de colaboración co Concello de Ribeira para que Xestura asuma a modificación e execución do proxecto. Iniciamos xa a contratación desa modificación, desa adaptación do proxecto. Ten 3 meses de execución, se non me equivoco, xerente o proxecto e, polo tanto, pois o que calculamos é que a finais deste ano 2026 xa estaremos licitando as obras de acordo a ese proxecto que, como digo, xa estará adaptado cos detalles correspondentes e co grado de desenvolvemento preciso para executar as obras. Este protocolo permitirá modificar o proxecto inicial que establecía as bases para planificar unha execución cun maior detalle técnico, tal e como require unha obra de semellante envergadura. Pois decir que vai a seguir sendo un polígono de titularidade municipal, que efectivamente vamos a contar pois co apoio, non? Xestur, desde logo, pois é un referente en canto a este tipo de obras, teñen todo o que nós non temos para poder sacalas adiante, non só no ámbito técnico, sino tamén no ámbito económico, e polo tanto, pois o Concello vai a estar apoiando, vai a estar a carón de Xestur para facer todo o que sexa preciso en canto a, bueno, a disposición de terreos, autorizacións, etcétera, etcétera, e tamén nos imos encargar pois do que é toda a parte de servicios que lle den pois vida a ese polígono, como pode ser pois o saneamento ou pode ser pois a auga de ser necesario. A actuación cun investimento estimado de máis de 15 millóns de euros suporá a creación de 260.000 metros cadrados de chan industrial para dar cobertura a unha demanda histórica do empresariado local. Saben a demanda que temos en Ribeira do tema do suelo industrial e nada, seguiremos traballando para que todos os empresarios de Ribeira pois ahora se vexan o fruto de todo o traballo que levamos a cabo.